Bos días a todos, amigos, dende o meu recuncho de Trevinca. Hoxe é un día especial, pois nesta primaveral madrugada correspóndelle a quenda diste espazo a unha compañeira do grupo cultural Nós, a xente do redor. Pero é que ademais é unha gran amiga da que me sinto moi honrado de selo, xa que María Victoria Berzano Cid é unha magnífica artista plástica que ten unha especial sensibilidade en todo o que fai. Pero é que na poesía é tal a mestría da súa palabra que emociona e entusiasma a quen ten a fortuna de lela co tío. Hoxe, Victoria regálanos no número 21 da nosa revista un fermoso, aínda que duro, poema titulado Aqueles infortunados trens, ao que eu tentarei poñer voz. Aqueles infortunados trens, aquela funesta viaxe, aqueles dous raudos sereos trens que serpenteando súa lixeireza cara a prácidas metas avanzaban, que nunha sinistra noite de xaneiro, nun frío e aciago ocaso, guiados polo norte dun nefasto sino, fundíronse en mortal abrazo. Aqueles cruéis, mordaces vías, feridas polo fío dunha espada, unha pérfida espada, un fatídico destino que detivo o voo dunhas áxiles ás que cara a luminosos horizontes voaban. A cruel impronta da desventura escureceu de loito o diáfano ceo que na súa liberdade se deslizaba, un ilusionante percorrido truncado, uns sonos pola fatalidade quebrados. Brazos estendidos, corazóns solidarios, mans clementes, mans compasivas, das nobles xentes do pobo de Adamuz, prestas a mitigar dor, enxugar bágoas e rescatar entre o horror e a morte vida, a curar almas afligidas, vidas laceradas, a ofrendar amor, a brindar piedade. Grazas, Victoria.